ven tocándome faras, atardecer relucir, de la noche canticaras, y otra vez dormir. José Luis Mascareñas, sé natural de Ávila Ourensada Yariz. Este catedrático de química orgánica da USC e investigador do CICUS foi recoñecido ca prestixiosa Advanced Grant do Consello Europeo de Investigación. O doutor Mascareñas formouse en Galicia e completou formación nas mellores universidades do mundo como Stanford, Harvard, Cambridge ou Massachusetts. Para José Luis Mascareñas, o galego é o lugar onde sempre quere voltar. Pois para min o galego é a miña casa, a miña familia, os meus amigos, a miña infancia, o meu pobo, a Yariz. Pois ese é o sitio onde sempre quero voltar. Pois, fundamentalmente, cercanía e familiaridade cos meus colaboradores, cos meus colegas e, sobre todo, cos meus estudiantes. Para min, realmente, representa unha satisfacción e un orgullo o poder falar galego máis alá do ámbito familiar, non? Sobre todo no meu traballo. Home, pois gustaríame que viva forte e sana por anos, por décadas, por séculos. Tamén que saiba abrirse ao mundo e que saiba convivir con outras linguas. Tamén me gustaría que nadie o utilizara de forma interesada ou partidista, porque ao fin e ao cabo é un patrimonio de todos.